Aquí estamos un día máis, en Canta Claro, e hoxe acompáñanos Tino Barros! Oi! Dios, Bueno, que xa presentación. era hora de que estuveras aquí, A verdade é que sí, Xa me tardabas. Ai, a verdade, hasta a min. Verdad? Sí, tío. Vos mirade que eu este home conocino en TikTok. En TikTok. A Ai, mí empezaron a salir vídeos de Tino TikTok. en TikTok. E díxencho depois cando nos conocemos en persona. E a min por TikTok non me acababa de... Sí, me pasou ya moita xente, Sí. Sí. E despois conocinche nun programa que deu na televisión, acordas? Algo me sona, un programa. Sí, algo me sona. Sí, Na conocemos Gallega fora, no non? Novo Rei da Comedia. No Novo Rei da Comedia, efectivamente. Sí, pero Tino aí xa tiña moita andadura. Bueno, Fixestes de todo. Fui facendo o que se pudo. Pero O que vamos se a pudo. empezar polo principio. Veña. A ver se eres seguidor do programa. Cal é a primeira pregunta que lle fago a todo o mundo? E ti de quen ver sendo? De quen ves sendo? Quen é Tino? Tino, pois Tino, eu son Tino, son de Moraña. Tino do Cachete, como me conocen hai que todos. facer un... Aí xa, primeira pregunta, hai que facer un parón. Que? Ti eres Tino Barros. Tino Barros. Non eres Tino Barros, eres Constantino. Constantino. Constantino como meu abuelo, Pero Constantino ti eres Barros. profesionalmente Tino Barros. Tino Barros, sí. Pero tuvestes moitísimos nombres. Sí, pero foi sin querer, Totalmente. Aparte, dixoche máis, hubo unha temporada en que, según como me saludaba a xente, sabía de que me conocía. Porque eu fui un tatuador durante moitos anos, durante 14, 15 anos, e eu no primeiro estudio no que estuve era TNT Tattoo. TNT. Entonces eu fixérame un Instagram e puxenme Tanu Tattoo. Tano. Claro. E por que Tano? Pois non me acordo, sinceramente, pero pegábame TNT e dixen, pois Tanu Tattoo. Sabes? Sí, rimaba. Sí. Entonces a xente empezou a conocer moitísimo por Tano. Que pasa? Despois chegou a época da pandemia e claro, cando foi o do TikTok, eu monteime un TikTok por miña sobrinha, que miña afillada, ademais. Padriño, teste que facer un TikTok, que ti bailas guai, que non sei que, e fixime un TikTok. Sin máis, e como había un colega que traballou comigo moito tempo, que se me chamaba Tante, de Constante, Vale. sabes, chamábame Tante, dixen, pois poñolle Tante ao TikTok, e Tante lle quedou. Entonces hubo un momento que pola calle viñón e dicíame, hola Tino, chegaba outro e dicíame, que tal Tano? E chegaba o terceiro e dicíame, hombre Tante, e eu dicía, vale, Pero este é ti xa, TikTok. claro, xa sabías de onde viña cada un ao final. Sí, claro, Pero claro. eso, de quen ven sendo Tino, Tante e Tano? Tino, Tano e Tante é o mismo. Tante era un personaje, a ver, Tante ao fin e ao cabo era un personaje que facía en TikTok, Sí. que era pa que se me entenda, a ver, eu son da aldea, do rural de toda a Eres vida. de Moraña, dixemos. De Moraña, dos Milagros da Amil, sí. Entonces, cando me fun cando pasei do colegio ao instituto, que íbamos para Pontevedra, a ciudad, eu quería falar castellano como a todos. Sí. Empezou unha tontería e eu quería falar castellano como a todos. Tuve unha época que como que me daba vergonza falar en gallego. Moi mal, Moi mal pola miña mal. parte. Pero foi peor a decisión, o sea, eu quería falar castellano, pero non me salía. Eu quería hablar castellano e marchaba e non era parecía tontiño. Bueno, Entonces, pero hai moitos que así na tele e tal falan ese castellano con ese acento gallego e xente gustache. sí, pero por Pero exemplo, ti salíache sin querer. sin querer, sí. E despois, cando empecé con TikTok, eu fixera un vídeo falando así, queixándome, a máis fora no mes de agosto, estaba chovendo, e fixera un vídeo forzando ese acento, e chamou moito a atención, fixo moita gracia, e de feito, houve unha temporada en que cheguei a ter casi 50.000 seguidores en TikTok. Moi son seguidores. Son seguidores. O que pasa que, bueno, tampouco non supen gestionar nada ben, Sí. rayábame moito, eu non me creía o dos seguidores. Xa. Sempre tuve en mente eso de que eran bots, que non eran personas reales. Pero sí que era. Claro que era. Eu recordo un día entrar no Carrefour e decirlle a miña muller, decir, tía, ou me estou volvendo loco ou a peña me está mirando. É que, ao final, cando usamos redes e vemos números, porque tío, ao final Sí. o que ves son números, pero detrás deses números hai persoas, e diste, 50.000. Sí, pero 50.000 en Galicia están todos espallados por aí, e podes ir a un sitio, saludanche tal, e hai momentos que diste, non, sabes que non és unha persona tal, pero te crees así un pouquiño Sí. moi importante, non? Sí, Dices, hostia, me está conocendo a ver, xente por pola exemplo, calle. eu esa sensación non a tuve, No, pero algunha vez digo, hostia, xente me saluda pola No, calle. pero, ou me mira. pero incomodoume moito. É raro, porque a mí tamén Incomodoume. pasado é raro, pero ao mesmo tempo dices, hostia, pues... Sí, a ver, agradecese, sabes? Eso sí que se agradece, pero sí que é raro, A min eso sí que me costou unha barbaridade, eso de que de repente aparecera unha persona que nunca viches diante, hombre,
Si, aí ves que non sabes como... Pero diste, hostia, está chovendo ao final. Sí, Mola claro. esa sensación. É Claro. raro, pero ao mesmo tempo mola. Sí, sí. Porque, eso, ti empezastes no TikTok. No TikTok, sí. Eu empecé, xa che digo, de eso, de tontería por miña sobrinha na pandemia, como moitos. E eso, empecé, de feito, os primeiros vídeos que fixera os bailando. Sí. Fixera uns cuantos vídeos Bailas bailando. ben, Eu vinche. Gústame bailar. Bailas ben. Sí, me gusta bailar. Sí, sí. A música, encántame. É eso, o sea, a túa, digamos, andadura artística televisiva, pódese decir que empezou no TikTok. Sí, totalmente. Porque a xente mellor dirá, pero este quen é? Porque a xente que non, ao final, non che No, conoce, nin é a mí, nin a normal. moita xente que traigo aquí. É normal, totalmente normal. Como chegastes a donde estás? Entendo que foi polo TikTok, porque en cantos programas e series estuvestes? A ver se eres capaz de acordarte de todos. En programas, por exemplo, en Televisión de Galicia, estuve en Xuntos, estuve no Land Rover. Land Rover foi o primeiro. Bon, irei o contando. En Xuntos. En Xuntos, sí. Que fixaste? Vamos a ir, se che parece, enumerando os sitios onde estuvestes e que fixastes en cada un. Vale. En Xuntos. En Xuntos foi como cómico a facer monólogos. Sí? Sí. Por que che chamaron de Xuntos? Polo TikTok? Pois, se che digo a verdade, non me acordo. Non me acordo. Eu sei que, por exemplo, en Land Rover sí que fora por TikTok, por un vídeo que fixera... Do árbol. Exacto, por un vídeo que fixera dun pino. Sí. Un vídeo que fixera dun pino. Si que ti tiñas un pino que era unha Un pino merda. que era unha merda que estaba e en física comparativa. O teu veciño tiña un pino que era Verde, frondoso, precioso, que bonito. sigue tal. estando ali o pino, cabrón, que bonito é o puto pino. O teu unha merda. O meu xa non nin está. hai. No. O sea, por eso fostes ao Land E Rover. por eso fun ao Land Rover. Despois a Xuntos creo que foi por casting. Sí. A Xuntos creo que foi por casting. E nada, fixen o casting, chamaronme para ali, estuve un par de veces ali facendo uns monólogos e tal. Despois no Bamboleo tamén En estuve... Bamboleo que fixestes. Tamén igual fun facer uns monólogos. Si, todo, sempre de humor, non? Sí, maiormente sí. A ver, a mí o que máis me gusta é o humor. Ver a xente disfrutar, ver a xente pasarlo ben, para min é o máis bonito do mundo. Vale. Xuntos, Sí. Land Rover, Sí. Bamboleo. Bamboleo. Que máis? Estuve en Luar tamén. En Luar. Estuve en Luar tamén un día facendo un monólogo. Despois participei nun programa que se chamaba Pesca Total. Sí. Aí que foi Que bueno, ese impresionante. non era de humor, pero... Non, ese foi porque miña familia por parte materna son mariñeiros moitos. Sí. E entonces, claro, vin a oportunidade de poder experimentar, non? Meterme nun barco e sentir o que é o traballo dun mariñeiro e nada, presenteime ao casting e colleron, é moi ben. É moi ben, foi increíble. Experiencia. Foi increíble. Pesca total, Pesca total. Recomendo a calquera porque foi impresionante. Que vexo o programa. Que vexa, Podese que ver vexa. online. Sí, podese ver na galega, sí. Vale, que máis? Despois estuve no Quen anda aí tamén. Quen anda aí? No Quen anda aí, que me levaron así de... Sí, tipo tertulia. No, levaronme como invitado. De feito celebrei ali o cumpleanos, o sea... Sí? Truxeron- Pero ese día, porque normalmente, bueno, levan xente por Ese tamén facerse... os do Quen anda aí levaronme tamén por unha canción que fixera. Ah, Fixera... unha canción dunha boda, pode ser? No, outra, é que me contabas. Fora unha canción que fixera do cocido. Ah, tamén me acordo A contar. canción do cocido, que joder, que cuidado que non dou voltas a canción do cocido, Sí. Sí, que de feito falabas do da boda, eu fixen unha canción pa unha pareja amigos, que se casaron. Un saludazo se ven o podcast pa señorito e señorita Meju. Seguirán casados? Sí, bueno, canción ben logo, son unha non? pareja estupenda. E fixen unha canción e cando acabei de cantarlle a canción todo Dios me pediu a canción do cocido. Hostia, Nunha boda. porque sabían dela. Conocía, sí. Moitísima xente, tío. Pero De esa feito- canción está en algún sitio para escutar. No, eu subira a TikTok, fora unha Pois tens que tontería. subir a canción a YouTube en algún lado. Si hubo un restaurante, creo que era de Lalín ou de por alá, non? De Lalín, creo que era, que me quería facer un videoclip. E eu dicindo que non. Como que non? Si que é non? hoxe falo. Sí, hoxe sí. Si, hoxe sí. No momento non, porque... Non te esperas. No, porque, joder, eu viña no coche. Aparte que me acordarei toda a vida, viña no coche. E íbamos comer hamburguesas. Sí. E En vez de facer unha canción de hamburguesas. No, de repente chamoume miña nai por teléfono e dime, que facedes? E tal, e pois nada, vimos ao do supermercado, imos ir a comer, e dixeme, vin de comer que acabo de facer o cocido. E que euforia, estaba sonando unha base, que a mí mola moito poñer na radio, en vez de música tal, poño bases de hip hop ou tal, Sí. e tiña unha base posta e empecé a improvisar así no momento no coche, e a gravalo.
Ai, estabas grabando. Claro, puxinme a gravalo, sabes, a impro. E xa che digo, pegou voltas a puta canción de Cocido, madre mía. Ostras. Sí, Cocido. O sea, foras o can anda aí a... Fun aí como invitado, o sea, sí, Sí, foi un pouco polo tema da canción. Sí. Que máis? Que Se levas uns cuantos, de feito fixéronme improvisar ali unha Sí? canción, sí, co Padre Patiño Ostras. e con Roberto e todo isto, sí. Se levas uns cuantos, Sí. Xuntos, Bamboleo, Land Rover, Sí. quen anda aí, Sí. Pesca Total. Pesca Total. E bueno, máis no novo Rei da Comedia, claro. É o novo Rei da Comedia que fui Que aí. foi onde nos conocemos. Donde nos conocemos? Que opinas dese programa? Do novo Rei da Comedia? Sí. A ver, tuvo cousas moi guapas. Tampouco... Estuvo ben. Estuvo ben. Estuvo ben. O mellor foi conocernos. Sí, sin duda. Ao final, estas experiencias, o que mellor te levas é a xente. Sí. A ver, ten as súas cousas de que, oye, pois queiras que non Vai facer aprendes. un niño, dentro de nada, Ai, non, flipa. O sea, máis ou menos agora, bueno, dentro dun mes ou así, eu estaría facendo casting. Estaríamos recibindo as noticias. Eu fui a facer o casting en diciembre, por Navidad ou así. Por aí andaría a cousa. Eh, Sí, por aí andaría a cousa, sí. Sí, máis ou menos. Sí. A ver, que eso... Iba che preguntar polo Rei da Comedia despois, pero xa que estamos agora, quen é o que mellor e peor che caía? Se non é mellor ou peor che caía, é quen che gustaba máis, quen che gustaba menos, quen creías que fosía peor, A ver, eu, por exemplo... Canta claro, Tino? Sí, eu canto claro. En canto a trato de tú a tú de personas, Sí. eu, por exemplo, hablo de sobra contigo, con Juan, con Uxía, moi ben, con Antía, moi ben, Charlie, moi ben, Carmen, moi ben. O sea, moi ben con todos. Por ejemplo, pero con quen máis tes relación agora? Con Juan e contigo, sí. O resto desapareceron todos do planeta. Bueno, Vivides, os do Rei da non Comedia? sei, desapareceron todos, macho, foi unha pasada. Non, eu con Uxía falo, que con Sí, Uxía tamén con cadreno, Uxía tamén, anda aí. incluso con Leti tamén de vez en cuando ainda falamos algo, Sí? sí. Oh, non sabía eu. Sí. Ah, de que falas ti con Leti? No, joder, o típico, a mellor por Instagram, sabes, que lle comento ou me comenta e tal. Pero sí. ibas a decir quen é eso? No, eu, por exemplo, cos que menos tal, con Brais, con Brais quizá o que menos, pero porque tamén non era unha persona moi cercana, ou a mí Sí, non me o mellor o carácter dele era máis introvertido. Sí, un pouco e nós somos máis. máis Sí, adiante. sí, a mí justamente... Non sabes o que ten? Notase moito cando unha persona é de ciudad e de aldea. Sí, Non nota a diferencia? sí, Os de que se aldea nota. somos como máis... Sí, xuntámonos. Os da aldea xuntámonos. somos máis aldeanos. Sí, máis campechanos, sí. E os de ciudad como que... Sí, pero un pouco... Ou é que a veces non é por Brais, e moito menos, pero hai... A min ten-me pasado de xente de ciudad como que con os de la aldea... Como que se sinten... Sí, teñen medo de que cheiremos a esterco. Sí, Pois no, os da aldea tamén nos lavamos, Sí, os huevos que comedes, os huevos. Huevos, non, pero os huevos de comer. Bueno, a ver, cómense todos os Cómense huevos. todos os huevos, non? Claro. Pero os huevos de Jaliña Sí. veñen da aldea nosa, non? Ai, O sea, non. na ciudad Jaliña eu creo que non hai, No, me suena a mí que no, Ou, bueno, ahora chamaranlle cojaliñas e terá algunhas no piso. co Na huevos. terraza, cojaliñas. Co huevos. Sí. Pero eso, en plan actuando, quen era o que mellor e o que menos diste? A ver, por exemplo, actuando... O que dixera, a ver, ao final, unha cousa é actuar e outra cousa é humor. Claro. Ao final o programa é de humor. Hai xente que actuaba moi ben, pero mellor non lle facía tanta gracia. Claro. A ver, Antía, por exemplo, como actuando gustábame moito. Antía e Carmen actuando gustábanme moito. Pero? Ibas a dicir algo? Actuando gustábame moito, por exemplo, nos monólogos, no? Pero bueno, tampouco é criticable porque eu tampouco non lle gusta a todo o mundo, Non somos croquetas. Non somos croquetas, aí estamos. Aí estamos nos monólogos, eu sempre dixen, ti e Juan fostes dúas persoas que me sorprenderon un montón de Iso nunca... que o monólogo era a primeira vez. Pois por eso precisamente, de non enfrentarse nunca ao público, subirte ao escenario, soltar o teu monólogo inteiro, aparte de eso, a chichilla, os... Sí. Hai xente que é moi boa en plan no método, pero falta esa chispa, que esa chispa non a ten todo o mundo.
Claro. Non estou dicindo que eu sei aquí tal, Claro. pero ao final teste que falar ben. A mí, por exemplo, eu creo que teño esa chispa. Test. A mí, por exemplo, E sen salir do paso. A min cóstame, eu podo ir a facer un monólogo e levo un texto de principio a fin, pero sí me costa relajarme moito. Eu estou moito mellor detrás dun personaje. Aí estou moi cómodo. A hora de actuar, sabes, estou moitísimo máis cómodo. E incluso, dame moitísima menos vergonza. Pois mira, volvo para atrás, porque tiña outra pregunta, porque empezamos co Rei da Comedia, pero bueno. Tiras máis pola comedia ou pola actuación? Gustache máis actuar? Sí, actuar. Interpretar un personaje. Pero gustache facer comedia? Sí. Si tes que quedar con unha? Quedar con unha e descartar a outra? No, si dis que prefieres, facer un personaje ou facer comedia? Ou Pues, fusionar todo? Actor de comedia. Sí? Por ejemplo, sí. Sí. Si, péjache moito. Sí. A ver, que conste que, por exemplo, a min no tema da actuación fliparía, supoño que a todos os que se dedican a eso, fliparíame facer un personaje chungo. Fixestes. Non chungo de malo. Porque a mí, claro, eu tuve a suerte de traballar en 3 series como actor de pequenas partes. Claro, vese que andamos saltando preguntas. Aparte, andamos, en singular, Bueno, ando eu, pero non, porque ao final unha cousa che leva a outra. Sí. Cansábamos enumerando todas as cousas que fixestes. Sí. Bueno, como saltou o Rei da Comedia, por eso empezamos a falar deso, non? Estuvestes en series, en pelis. Sí. En pelis non, en series. En pelis estuve en casting para a película de Carla Simón, que ademais era a leche porque era para un personaje xa secundario, sabes? O sea, sí, era aí algo xa era gordo. algo de con continuidade e todo. Sí. E aí estuve en casting que pero foi... non saliu. Non saliu. Bueno, tamén, a ver, dentro da miña cabeza eu casi decía isto non pode salir porque era moito, sabes? Eu non fixen teatro, non estudiei artes, eu non fixen nada deso. Hai xente que estudia para calquer oficio, vale, estudiástela. E hai xente que sin estudialo ten ese don e o sabe facer ben. Sí, Non, sí. o estudio, non só o estudio che dá o saber. Home, non, está claro. Hai xente que ten un don para facer unha cousa e non estudiou. A ver, a min, por exemplo, que é unha cousa das que me Pero en anima, moitas non? profesións, hai, por exemplo, xente cortando pelo. Sí. Hai xente que corta pelo que nunca foi a clases, empezou a mirar vídeos, empezou tal, son buenísimos. Sí. Xente que fai cuadros, xente que fai... Hai moita xente que fai cousas grandísimas sen haber estudiado. Ao final, a práctica fai moito. A práctica é máis as aptitudes que teña cada un. Sí. Eu sempre fui moi lideiras. Sí. A min a vida levoume por 1000 camiños. Entonces parece que non, hai moitas situacións que non se me fan raras para nada. Sabes, que cando probaste un pouco de todo. Claro, cando pa un actor, eu que sei... Imagínate a Maxi Iglesias para facer de albañil, ao mellor ten que estar mirando pa unha obra 3 meses e ver como se comporta un oficial de primeira, Claro. como pa unha funda, como escupe pola... E para min subirme a un andamio, Claro, que ao final A un naturalidade actor un pouco... que solo foi actor Claro. para interpretar un personaje, tense que meter na piel do personaje. Claro. Durante X tempo ten que estar tal. Ti como Claro. fiastes de todo. Claro, eu din máis voltas que un trompo, mi madriña o Carmen. Porque claro, ahora estamos falando de unhas voltas con trompas. Din máis voltas eu, madre Esa mía. apúntoma. Porque agora estamos falando das cousas que fixestes en modo tele, tal. Sí, porque isto estamos falando de que foi en cuestión de 3 anos. Claro, despois preguntareche por Sí. outras cousas que fixestes sin ser tele. Pero, en plan, series, encantas. En Cales? series, como actor de pequenas partes, estuve en 3. Sí. Estuve na serie Ángela, estuve na serie Operación Marea Negra, Sí. e máis estuve na serie En Clanes agora na segunda temporada, como actor de pequenas partes. Eso, cuidadito, Que Clanes, a primeira parte foi un pelatazo. Sí, na primeira estuve, pero por exemplo na primeira era... Figuración. Figuración especial que chaman eles. Xa pasas por ali. Claro, no, bueno, eu tuve en continuidade toda a serie, Sí. moitos, pero nada de texto. Claro, pero ahora na segunda parte Sí, xa me ti deron eres un texto. actor con texto na segunda Sí. parte de Clanes. Sí, sí. E faz de... Ca cara que tes? Narco. Bueno, cada un ten a cara que ten. Mira, acórdome cando fun facer o primeiro casting que era pa a peli de Cuñaos de Touriñán, Sí. que é unha peli de comedia. Sí. E eu iba no coche e voulle dicindo a Pili, a miña muller, dice, no, estes van se fijar en min, levo toda a vida chamando a atención que todo Dios, se me enfila, en mí non se fijarán por guapo, pero levántolle desconfianzas a canquera. Te lo juro. E iba fostes dicindo, ao no, casting. hoxe van se fijar en min, porque se van fijar en min, porque se van fijar en min. E acórdome que iba con un pantalón vaquero bastante apretado, unha camiseta negra e unha cazadora de cuero negra.
Claro, que para que se achadaba todo. Claro, e entro para dentro e vexo que o director de casting levanta a cabeza, me mira e tal, eu seguín a miña historia, e dali a un rato ven, me dime, tesme unha cara de narcotraficante. E guai, non? Non está no carto, ti no día, verdad? Eu non sei onde, pero bueno. E xa che dixo, e ao principio era para ter texto, despois non saliu, pero bueno, foron 3 meses de grabación. Pero ao final fixestes de narcotraficante en Clanes 2. No, eso foi no 1. No, pero agora... Sí, de lanchero, ademais. De lanchero. De lanchero. De conductor de lancha. Condutor non, iba ao lado, iba... Bueno, tú eres lanchero... Lanchero 2, como Lanchero poñen 2. Lanchero 2. Pero moi guai, E joder. depois estuve en moitas así facendo figuracións especiales. Hasta nunha internacional. Ai, é verdad. Sí, en Der Galicia Crimi ou algo así. Sí. Sí, que era para ir facer de camarero, o tipo mirou unha pinta e díxome, ti de hippie. Outra, e aínda así que fixestes cousas, Sí, en series que a tontería estuve en 9, polo menos, Sí, pero faltache, non, algo que digas, non, é un pouco, estamos, bueno, todos os que nos dedicamos a facer isto, é como un pouco frustrante, non, que falámoslo moitas veces, que estamos aí, dalle, e non ves que salga nada. Claro, que non salga nada. Que digas... A ver, porque... Que crees? Me imagino que é como para todo, ao final ten que haber un proxecto no que ti encaixes. Está claro que eu nun programa de facer magdalenas non encaixo, sabes, pero... Eso, na televisión de Galicia, que fui donde máis cousas de feito, fixestes... estaba me acordando, na televisión de Galicia hasta foi un reportero. Sí. Nun programa que se chamaba Nadal Challenge, que era un programa de... Bueno, estás tamén no das Rías Baixas. No, das Rías Baixas, no programa de Festa en Canal Festa, máis Rías en Baixas, verán, pero bueno, sí. xa un canal das Rías Baixas. Sí, é un canal das Rías Baixas, é un canal pequeniño. Pero bueno, eu mil agradecido Estás con aí? ele. Sí. É moi ben. Ben, Funciona xa levo con ele, xa levo pois 3 anos. Jolín. Pero eso, na televisión de Galicia, é eso, non? Que falámoslo moitas veces, que non é nada malo, pero ao final diste sempre ven os mesmos. Sí, tío. Sempre ven os mesmos. A Diste, jo, non hai como unha oportunidade, bueno, foi o Rei da Comedia, pero foi o Rei da Comedia, quedou aí, é como que... Se pasou así, sin pena ni gloria ninguna. Sí, nos deron tantas esperanzas, tantas expectativas. Sí, bueno, despois, cando acaba o programa, imos ir a... Nada. Imos ir a merda. Imos ir a merda. Bueno, eu armei aquí o meu podcast, maravilloso. ti armaste este un show de comedia. Un show de comedia con Juan Meniño. Juan, o ganador, lo oímos. Lo oímos. E ben. Que, joder, as primeiras 3 actuacións foron cheo absoluto. Si nos estades vendo, aquí Tino Barros e Juan Meniño teñen un espectáculo de comedia. Un espectáculo de comedia que se chama Aloimos. Buenísimo, e para toda a familia. E para toda a familia moi importante que hoxe en día os nenos só están cos móviles acastables. Exacto. E diredes vos, estás dicindo isto en canal de YouTube? Sí, correcto. Pero unha os responsables poden facer uso das pantallas, pero os nenos hai que leválos ao teatro. Eu penso que é un planazo. Para unha familia un domingo despois de comer coller aos rapaces e dicir, ala, vámonos todos para o teatro. Bueno. E ao acabar no teatro, Pero un claro, francho. hai que os teatros que nos deixen os teatros, non? Para ir a fazer funcións. É complicado, non? É complicado porque moitos, pois eso hai cerran os programas xa con moita antelación, sabes? Xa. E xa teñen fechas ocupadas, é complicado de moverse. É que tiña aquí Pero a bueno, pregunta... nada é fácil na vida, No, Entonces... a pregunta, mira, tiñache aquí, ves difícil entrar neste mundo hoxe en día? Sí. Date conta que ahora mismo todo o mundo soña con ser famoso. Bueno, todo o mundo soña con ser famoso. Pero claro, ti soñas con ser famoso? No, eu non soño con ser famoso, eu soño con vivilo. É que Como que se falaba antes de pesca total, sí. O tema de a sensación de vivilo. Eu si un problema teño é que eu non son nin agorero ca pasta, nin ambicioso. É o meu peor defecto, porque non son nada ambicioso. Non son nada defecto. Joder, eu moitas veces, para que me entendas, a min levantan agora o teléfono ou ás 2 da mañán e me di, mira, necesito un actor hoxe para estar metido nunha lancha hasta as 10 da mañán chovendo e vou sin pestañar. E se me din por 30 euros vou. Esta parte borra. Pero chámache, mira, te 30 euros, por suerte que... Bueno, iría, pero refiérame porque é algo que me apasiona. Claro, pero é que hai unha diferencia moi grande, que hai xente que quere ser famosa e hai outra xente que lle gusta facer tele. Claro, aí está o tele, detalle. ou facer este tipo de historias. Eu, por exemplo, eu agora estou facendo isto un sábado pola tarde,
un domingo pola tarde, un domingo pola mañán, canta xente estaría traballando gratis un fin de semana. Porque para min isto é traballo. Por supuesto. É traballar gratis un fin de semana. Canta xente estaría dispuesta a iso? Non moita. Pouca. Porque o fago? Porque me gusta. Porque che gusta. Sí. Se pudera facelo na televisión cobrando, parva sería se dixera que non. Evidentemente, non te jodas. Calquera. Calquera, pero... Calquera en calquera traballo. Non, escuítase moito, este está na tele, canto cobra tal. Todo o mundo cobra por Todo o traballar. mundo cobra por traballar. É un Todo o traballo, mundo non? cobra por traballar. Que Por está supuesto. mellor... E non é un traballo fácil. Tes que valer. Que tes que valer. Aparte que, claro, ti velo desde a casa ao mundo da televisión e velo como todo super glamuroso, todo super bonito, super fácil, pero outra cosa é cando estás ali. Sí. O sea, hai unha peli, agora non me acordo como se chama, que é sobre unha tía que queda encerrada nun contenedor marítimo e cae ao mar. Non sei se te das conta. Sí, Vina. Non me acordo. Sí, Pois ti pensa algo que así. esa actriz tuvo que estar grabando xornadas de 8 e 9 horas metidas na agua hasta aquí. Sí. Agua de verdad, fría de verdad, Sí, e ali metida. tal, para a xente non o ve. Pero cando, por exemplo, no Rei da Comedia, había moitos comentarios, para facer o que fai ese, vai ti. Vai ti, sale ali diante de 100 ou 200 personas e ponte ali. Sí, pero houve xente que foi ao casting e non os colleron. Pero ten colleron. Certo? Sí, Colleron a min, colleron a ti, colleron os que estábamos ali. Joteríamos, que ao final diste, tal, pero teste que sentir un pouco tamén orgulloso, diste, bueno, pois de 100, 200 personas, a min colleronme. Exacto. Que ao final... Aparte que é moi bonito. É un consuelo. Mellor sí. Sí, a ver, aparte é eso, a experiencia que te levas, lo viviste. Sí, mira, se non fóramos ali, ahora mesmo non estábamos facendo isto. Todo Totalmente. pasa por algo, todo pasa cando ten que pasar, todo ten un... Todo. E aparte de eso, a vida vai ser toda sempre así. Sabes? O sea, moitas veces te vas a sorprender con calquer cousa que che pase. Sí, Pois a xa veces que vai ven, salir ben, a veces vai salir mal, A veces pero... vai salir ben, normalmente suele salir mal. Eu vira unha vez unha frase, tampouco. Normalmente, non A ver, a veces, depende como vai a túa cabeza. Se ti és unha persona que sempre está dicindo vaime salir mal, vaime salir mal... No, eu non sou unha persona deso, pero sou unha persona que dixo, estes cóllenme, e sale un sí. E dixo, aquí non, e aí non. Pero é que mo dá o corpo solo, tío. Pero con todo, en calquer ámbito, o sea... Eu en iso fallo bastante, Pois eu teño un don... En cousas acerto, en outras fallo. Pois eu teño un don que flipas. Teño un sexto sentido. A ver, hai cousas que teño moi claras e hai outras que me descolocan moito. Pero eu é moito sensacións, tío. Eu debo ser un pouco como aos cans. Pero eu a veces o meu radar de sensacións fallanme. Eu sou unha persona que sempre dixo a min as cousas claras. Canta claro. Canta claro é porque eu sou unha persona que non sei interpretar nada ben as señales. Son nefasta. A min tesme que dicir las cosas claras e os chocolates peso, non? Si non nada. No, tío, no. Eu, mira, por exemplo, o tema de ligar nas redes sociales. Sí. Eu non ligo por redes sociales, eu non ligo ningún lado. Eu estou ligada. Bueno, eu tampouco que... eu levo ligado 30 anos casi. Eu non sei casi. interpretar as señales. A min tesme que vir e dicir, oi, gústasme, queres ir a tomar algo? A min, se non me dices eso, eu non interpreto. A min mandasme un fueguito, ou mandasme un 100, que vale máis? Un fueguito ou un 100? Ai, non me dixas, eu de redes sociales e eso... Ti xa estás ligado, eu lo levo ligado toda a vida. Pero non, eu de redes sociales non me entero un carallo. Por eso que eu as señales, por exemplo, vou a un casting ou alguén tal me fala por internet, que queres? Dímolo Ponte ya, claro. Canta claro, porque non estou interpretando as túas señales. Nos castings hai moito cara de póker, sabes? Que non sabe... Si, e poñen ali na penumbra para que non se lle vexa a cara. Non sei, a mellor é a vibra de decir... A vibra no momento... Bueno, un director de casting, se non se está vendo, Tino Barros... Que é un actor... E Alba Castro es... que Carlos Blanco díxeme, eres un actorazo, E a min Carlos Blanco me dixo, te pongo un uno. Non, eu con Carlos Blanco... Ben, eu... Gustoulle cando fixo monólogos, dime, por aí.
por aí. Sí, Pero sí, Carlos sí. Blanco non me viu a min de reportera, porque iso nunca saliu a luz. No, o meu tampouco, o meu quedou ali no caixón. Pois pídeo a que cho manden. Nada, xa lle pedín, pero non me mandou. A mí mandaron. A mí non, a mí, Eu porque o teu prepararan e canteño tal. claro ali, digo, mándamelo ya, A mí nada, nada. Eu pedínlle e dixérame, no, es que está en bruto. Agora borraron todo. Bueno, vai, Xa onde vai está todo ali, vamos, na papelera de reciclaje. Non queda nin o platón. Mira, cal sería a túa meta? Dijas, gustaríame, facer isto. En audiovisuales, dices así e tal. Se dixeras, damos a elegir o que queiras. Isto. A min xa che dixo actuar. O sea, molaríame... Protagonista. Sí, xa non dixo ningún protagonista, pero Es máis humilde. que tuvera que crear un personaje, pero que me tuvera un margen a crear ese personaje, sabes? Sí. Pero en plan, o que máis ilusión che faría sería actor nunha peli. Actor. Antes que o mellor estar nun programa de humor. No, a ver, é que o humor tamén me gusta moito. Tamén me gusta moito, pero é iso. Eu nun programa de humor véxome, para ser sincero comigo mesmo, véxome mellor detrás dun personaje que nos monólogos. Claro. Nos monólogos, mira que levo... Pero estar nun programa, imagina, Land Rover. Sí. Facendo un personaje de humor. Un personaje, sí. Sí, sí. Sí, sí. Roberto Vilar, Land Rover, agora que vades a empezar Land Rover Diario, de lunes a que jueves. estamos puestos. Vades a dar feito todos os días, se algún día está descansado, se nos queredes chamar. Non sustituímos a calquera. Nós facemos sustitucións, actuacións, bodas, comunións, incluso che cambiamos os plafóns e as bombillas que fai falta. Todo. Recollemos huevos. O que faga falta. Sí, sí, sí. Que foi o máis turbio que vistes neste mundo? O máis turbio que vin, no, que me pasou. Ou que che pasara? Pois traballar para a mesma productora un día como actor e ao día seguinte como figuración é o trato recibido por parte da xente. Sí? Sí. Un día eres... Cambia moito. Un 200%. Un día eres tino e outro día non podes falar. Cando vas como figurante és un manao de número ovellas. máis. Un manao de ovellas, nin te miran. E cando tes... E cando tes papel, sí. O sea, pero no mesmo sitio, na mesma produtora... en 2 días diferentes. En 2 días diferentes. Pero con moita diferencia de No, que va. Sí. Que va con pouca. No. E un día tes un trato, e vas dali a 2 días e o trato non é o mesmo. Hostia, eu sou un pouco hipócrita. O sea, porque ao final aí non están... No. Tratando a ti, non? Están tratando o contrato que teñas. Sí. Eu foi a sensación que tuve, polo menos. Bueno, pero iso tamén nos pasou a nós... Tamén nos pasou. Por eso te digo. Canto máis cobras é como... Sí. Oxe comes... Sí, pero por eso me parece... Oxe cobras, oxe comes aquí un jamón ibérico non sei que... Sí. Si, non, pois comes ali unhas croquetas As congeladas. croquetas congeladas. Da casa, as croquetas da casa. Sí, da casa de alguén, non? Da casa da collona, son. Pero, sí, pero para min é o máis turbio, o máis feo é eso. Aparte que eu dejo moitas veces o do audiovisual desde dentro, a min parece un mundo turbio, Mentres estás aí intentando... Mentras vales, e no momento que non vales, das unha patada e toma polo saco. Sí. A min pasoume unha cousa no Rei da Comedia. O que? O último día, Okay. o día da final, non sei se te acordas, que claro, como era o último día, propuxemos eu e outro dos compañeros dicir, joder, tomámonos un chupito, coño, hoxe que é o último día, todos sí, xuntos. bueno, creo que sí, o que vas a contar. Sí, pues, no, e xe, joder, que vamos a tomar un chupito todos xuntos, brindar polo último día de grabación e que no. E hasta chamarme a de seguridade, dixo, manda carallo. Pero eso era, a ver, non o tomes a mal, eu creo que é porque ao final vas a actuar e non che deixen beber alcohol. Pero a min... Entendo que non me deixen beber alcohol, pero é o último día... A min o de chamar a seguridade... Un chupito, cojones, creo que vamos tomar un chupito, que No, pero sí, é porque, mira, eu ali teño visto xente que traballa detrás, en plan, cámara, tal, non sei que, e levar ao bolsillo as gotas para meter iso ao café, Pero en plan, que non me vexan, eu eso vino ali. Pois mira, nunca pois debín levar a botella no bolsillo, me cago na hostia. Eu vin eso, pero, hostia, tanto como para chamar xa os de A seguridade. Bueno, a ver, hai que contar tamén que nos pasou que fóramos un día ao Luar, estando aínda no Rei da Comedia, e pois quen son de se vos dar... Pero se viñamos onde grababa o Rei da Comedia. Pois mira, eu actuei no Luar, fun como monologuista, e ben, co meu camerino, con e cando fomos de saber, recordas que hasta tuveron que ir a preguntar
Si podíamos cenar. Sí. As putas galletas, tacaños. Cago en un puñado Si de galletas. pretendes que nos chamen para ir a traballar falando así, no, jodidos. No, pero ao final... Bueno, tamén che dixo unha cousa, en algún momento o mundo tense que dar conta dun pequeno detalle. Sí. Sin peón non hai obra que arranque, Tamén é boa frase. Podes ter 14 técnicos, que como non haxa que encarrete, a obra non avanza. Cal foi a última? Dixésteme dúas frases que me gustaron. A outra non me acordo cal era, pero esta sin P1 non hai obra. No, eso é verdad que xa pode hai vir. moita, Pero xa é verdad, xa hai pode moita vir o falta de ingeniero, o seguridade. arquitecto, que Sí, se o P1 sí, que sí. fai a masa. Que pasaría, por exemplo, no peor dos casos, ojalá que non, toco madeira, que me refiero, a unha Pois comparativa. non é madeira, isto é Pero quitar xa non vou nin a nombrar a nadie. Hai un programa, sí que vou nombrar, a Broncano, por exemplo, que ten un programa ahora mismo de éxito, non? Que está funcionando a tope. Que pasa se mañán Broncano lle pega un algo e ten que estar ingresado no hospital? Pois non hai programa. Se acabou a revuelta. Sustituirano. Sí, pero un xa non programa vai ao final pero non é... xa non vai ser eso. Claro. Ao final os que van a facer iso teñenos que tratar ben a todos. Claro. Se ti non vas, eles... Pois aí está, e moitas veces eu que vexo neste mundillo é ese, como esa cousa, sabes, como se tuveras que falar ca xente que está no piso de arriba de todo, Xa. E as Torres Gemelas, mira que altas eran, Caíron. caíron. Ai, Dios mío. A ver se non nos cae todo tenderito abaixo. Esperemos que non. Hai que falar tamén un pouco de ti, porque estamos falando de tema tele e tal, pero ti fixestes de todo na vida, e sen que houve unha época da tua vida que jodida. Si todos temos, ao final, a vida é jodida. Que pasouche todo. A mí, pasoume cada Non sei se historia. queres falar... Sí, tampouco non... Antes de dedicarte a todo isto, bueno, falastes que fostes tatuador, non? Sí. Que máis fixestes? A ver, o meu chollo normalmente toda a vida foi, sobre todo os primeiros 15 anos, foi na construción. Empecé na construción con 16, por aí. Con 16 anos. Bueno, era moi típico, xente, bueno, da miña edad, da tua edad, chegar aos 16, que era, en plan, aos 16 podes deixar de estudiar e ir ou para mariñeiro, aquí a xente iba para mar ou para obra. Ou para obra, sí, pero agora obra... E o meu primeiro chollo foi nun taller mecánico, sí? Nun taller agrícola, así que estuvera, pero moi pouquiño tempo, porque, bueno, despois foi cando se me complicou un pouco a existencia, que se separaran meus vellos, eu marcheime para empaquetaronme para lá, para Fuerteventura, e ali foi onde empecé, que empecé facendo muros de pedra volcánica. Ostras. Ainda me faltaba un mes por 16 anos. E xa estabas... E xa estaba en Fuerteventura, soxiño. E hoxe en día, con 16 anos, non levanta nin unha pedra. Sí, sí. A ver, eu tampouco era por... Non era por justo, pero non me quedou de outra. Xa, pero diste, bueno, non estudes, pero fostes a traballar. Fui, sí, pero claro. ahora hai moitos que din, non estudio, nin traballo, nin fago nada, san ali... Sí, non, eu non fun. Hostia, si fun. O sea, ti eres un currante. Home, sempre... Sabes, eu tuve moi mala suerte en canto con quen toquei. Xa. Sabes, eso sí, porque claro, eu fui un pai moi noviño. E claro, por eso decía o de sin peón non se fai unha obra. E hai moita xente que fala, joder, que agora non hai xente para traballar. Dixo, hai 10 anos botabadelos a patadas. Se marchas ti entran 11 pola porta. Pero agora non hai, Agora non hai, agora que pasa? Agora acordache cando decía esa frase, ou calas cando as coitas. Sí. Porque se calas cando as coitas... Porque o mundo cambiou e agora hai moitos que teñen que comer as súas Pois palabras. a min que me pasaba, eu como era papá xovenciño e a peña sabía que me facía falta o billete, sabes? Pasábanse de 3 pueblos comigo, pero pasarse moito, moito. Sabes? E pois, se non che pago 10, pago 15, se non douche a mitad, agora a mitad, patá... Eu, joder, teño un ano, que hasta o teño reflejado na vida laboral, joder, teño un ano de estar no mesmo ano en 12 empresas. En 12. Ese ano canto pagastes na renta? Ese ano non cobrei nada. No, porque fui todo pagar. Nada, Cando che ven a renta, tes 12 pagadores, No, pero no, tampouco me supuxo nada, pero estar nunha e non cobrar, estar noutra e non cobrar, estar noutra e non cobrar, e estar así, de unhas en outras. De feito, unha das últimas, que fora en Villagarcía, en Fesdega, que chegamos a traballar 72 horas seguidas, sin salir... Totalmente. Sin salir da obra, iba a decir o nombre, pero vou mal aguantar, sin salir da obra e non cobrar un puto duro, ni un céntimo. E depois dicen, joder... É que non hai xente para traballar, a ver, agora... Os que teñen empresas de construcción están se dando de cuenta dunha cousa,
Déixame tratar ben ao albañil, Home. porque non hai quen me veña. Pero trata ben ao albañil e ao peón. Sí. O sea, queres ir a todos os que teñas. Claro, pero trataos ben porque eso é unha É unha cadena. Unha escaleira, unha cadena. Si o peón está ben, o empresario vai ir ben, pero Claro. tens que telo o contento, Cando joder. empecé na construción era o peonaje máis típico de sacos de 50 kilos e hai nos que subir para onde están botando os pisos. A hormigonera arriba nunha terraza e ti veñas sacos de 50 e Pois, veña, supuestamente, que eu estou moi informada porque veño de facer ahora un cursillo de riesgos laborales, Sí. ella se forma, Sí, Depois a min chama Pero mellorante, pero fago de todo. Cando sacaron os cursillos eses? Que? Cando os sacaron? Pero vai, sácanos, pero que se vanse reciclando van cambiando na normativa. E recomendan que o máximo de kilos en un home son 25. Sí. Recomendanche. Sí. Unha non che muller digo- 15, que non che aí digo hai que no. matices, pero bueno. Pero era moi típico o de veña, móvete, a ver, dalle, É como, todo o día, como que falan, bueno. Pois, joder, eu polo menos no meu caso, eu ni unhas vacacións, Que va, ni os todo festivos en negro, facíanche firmar contrato que Claro. cobrabas tanto, bajabanche Claro. menos, eso foi moi típico. Claro, e agora- Ese foi un boom da construción. Claro, pero coño, a ver, Ahora teñen que agachar os orellas e déixame tratar ben empleado porque... pero eu estuve en Palma de Mallorca, estuve en Barcelona currando e ali no boom da construción ganabas pasta. Xa. Aquí no boom da construción ganabas un sueldo normal. Se que a Janabo era un empresario. Sabes? Esa era a gran diferencia. Xa. Que depois din, joder, é que ti agora non colles unha pala. Dixo, si podo, no. Claro, Si non me queda de outra, el primero, claro. Que si non me queda de outra, dou unha volta e Claro, non me pero queda ao de outra. final... Pero... non vamos ser tampouco falsos, nin hipócritas. Ti ves de estar aí, non, na construción, en ese mundo tal, e dunha vez que empezas a probar o mundo da tele, como funciona, o que hai tal, dis ti, quen quere volver para baixo? Claro, Di a verdad. Sí, a Ninguén ver, quere volver para baixo. Home, a ver, si hai a posibilidade, está claro. E non é o Que mismo. tamén che dixo, eu Non teño che caen os anillos e tens que volver. No, pero teño que reconocer que ainda ás veces ainda me acorda algo de decir, cago na puta, non sei si... Porque é un mundo si complicado, dá para atrás. meterse en este mundo. Por esto, máis que nada por esto, tío. Xa. Por... Cando che empeza a supoñer estrés ou tal, diste... Xa. A salud mental, todo o mundo fala dela, pero... Pero eu aquí quería facer un apunte que no medio de toda esta vida que tuvestes que, a ver, aquí daría para facer aquí un podcast de 24 horas. Buf. Non se trata disso, eu sei moitas cousas da tua vida porque ti mas contases e tal, Sí. e sen que tu és unha vida complicada. Sí, joder, eu botei pois un aniño e pico tranquilamente vivindo prácticamente non, na calle, o sea, na calle literal de todo. Con cantos anos? Con 16, 17. É como vivías? 16, 17, con 18 volví a conseguir, 16, 17. É como vivías na calle? Pois mal. Non, pero como o sea, Mal, eu estaba, que che dicía, eu fuma lá a currar a unha empresa que era eso, facían muros de pedra volcánica. isto foi vivindo na calle, pero non en Galicia. No, foi alá en Fuerteventura. E xa che dixo, eu estuvera un tempo na construcción, despois ofreceronme curro nunha pizzería, eu quería escapar de onde vivía por unhas movidas que había ali dentro, e ofreceronme curro nunha pizzería con vivienda. Entonces eu fui a currar á pizzería, estaba traballando na pizzería, aos poucos meses, 2 meses ou 3 meses a pizzería cerrou, Vaya, por Dios. me fui a la calle, a irme a la calle fuera del piso. Hostia, claro. Claro, Porque a entonces- vivienda era porque traballabas ali. Claro, a vivienda era porque traballaba ali, menor de edad, para encontrar curro, Joder. sin tutor legal, sin meus pais alá, nin nada, misión imposible. Meterte nun sitio a vivir era imposible. Xa. Entonces, eu recordo a primeira noite que dormín fora, dormín nunha terraza dun buffet. E ainda Un menos mal que estabas restaurante en Canarias. Estaba en Canarias. Que ali non é frío. Non. Hai aire, me cago en diola. Xa. Pero foi Pero ainda así, hostia, a ver, hai unha persona que te acompaña desde hai cantos anos? A miña xeño, 27 anos casi. Levas 27 anos? Sí. A tua muller, eu teño, bueno, a suerte de conocermos os dous. Sí. Pasaste 50.000 calamidades. Buf. Tuveste 50.000 Dábache traballos. dábache Porque tuvestes bar, tuvestes bares, todo. tuvemos 5 bares polo menos, non, tuvemos 4 ou 5 bares, tuvemos unha tienda de roupa. Pero que queres decir que ao final, hostia, eres... Dígoche Pois máis. sí que eres, eu digo, eres un superviviente. Ah, non, sí. E moito é parte tamén de ter unha persona ao lado que te apoiou sempre. Sempre. Que hoxe en día, Sempre. eu quería che preguntar, hoxe en día, o sea, ca túa edad, levar
tantos anos con unha persona e que estuvera aí sempre, porque hai xente que a primeira de eu non escapo daqui porque non. Cal é? O sea, a mí sorprendeu-me moitas veces, e teño falado, Dios, que díxono sempre, que envidia sana me dá vervos a ti e a tua parexa. Porque vexo como vos mirades, como vos tocades, digo, despois de tantos anos, cal é o secreto? Ten que haber algo. Ten que haber algo, pero non te sabría dicir. Eu penso que o único... Que haber unha cousa é o que vexo desde fora, e mellor entón vos matades. A vida tamén... No, que va, no. Non discutimos un carallo. Joder, que guai. No. O único, sí, eso sí é verdad. Si vou tomar uns viños, eu, como dixo eu, a correa en corto. Eu a correa en corto, sí, porque eu conózome, sabes? Entonces eu prefiero decirlo a boca chea, que hai moitos colegas que se rin, bueno, a ti Pili, a min Pili sí, porque eu lle dixo que isto sea así. Porque eu son de tendencia... Pero como é tendencia... Eu non teño o filtro, eu poñome a tomar un viño, tomo 2, tomo 3 e tomo 16. Xa. Entonces... No, pero por iso que está bastante entender outra cousa. Acordaste cando fomos a celebrar que se acabara o programa? Ai, sí. Que dixo Pili no pasillo, Agárrame de tino. 5. No, estuvo moi formal, Sí. 5 eixe, pois 5. Sí, porque eu despois xa me boto a andar e desaparezo, o sea... Bueno, pero... Sí, que sí. Pero quero decir que hai xente que, mellor, por exemplo, que pensei que ibas a ver, que isto non quere decir que este nela todos os días, Atención, Sí, o sea, muito ben. atención, no. No, pero quero decir, pensei que ibas a contar de no, si bebo, tal, hai moita xente que lle pasa, te levas 20 e pico anos que a mesma persona, sales un día, bebes e tal, e ao mellor non ves o sentido, vas por aí a facer o que non é debido. Non, que eu con alcohol dentro son unha cousa máis inofensiva do que hai. mundo. Sí, son amigo de Pero por calquera. eso que Dios é que dixo, non é que dixo, o meu soño sería pois en parte, ver, non sei, é atopar unha persona que podes estar toda a vida, que che apoie en todo, que non huya o primeiro problema. Mira, tamén eu penso que... A maneira de falarvos, de mirarvos. Penso que unha das cousas que tuvemos sempre, precisamente volvo un pouco ao de antes, é que nunca fomos ajoreros co tema da pasta. Sabes? Non ten moito que ver. Mais do que te crees? Sí. Si ter moito, tens que pagar moito. Eu Tens que gastar moito, dixo a tens que miña ganar opinión, moito. sin que che parezca mal, Sí, non, eu tampouco non sei a vida dela ou a familia e tal, dixo, creo que vostedes moi un outro. Que nos temos. Claro, tedes vos un outro, e a mellor non tedes... si ti tuveses unha familia ao final que nunca estuvo aí. No, pero por exemplo, no caso dela no, No caso dela, no, que va, no caso dela a familia Bueno, estupenda, tío. mas... Si, tá, os tíos... Pero eu teño visto casos, non? De imagínate, parexas que están moi ben e se cuidan moitos porque saben que non teñen outra persona. No, que va, no. No, pero é eso. Eu, por exemplo, o que che decía, pero tío... entendes, o sea, o que eu che digo, quero dicir que hai xente que está moi ben porque non teñen familia que contar tal e digo, hostia, déxame cuidar isto porque só nos temos un ou outro. No, caso, no, que va. Joder, eu con miña nai a día eu xe levame estupendamente, con miña irmá levame ben, con miña abuela non hai que nada aguante, pero bueno, miña abuela, sabes? A vaca de tu abuela, xa os Pero ben. A vaca de tu abuela, unha vez fixo moita gracia que me mandaste un mensaje e me dixeste, teño que ir a darte de comer a vaca de miña abuela. E dixen, pero ten vaca. No, que miña abuela é unha vaca, joder. Sí, pero que va, home. Eu penso que xa che dixo, nós moito que tuvemos sempre foi que unha que nos entendemos á perfección, á perfección, e outra tamén que penso que tanto un como o outro sabemos entender, non entendernos, sino entender moi ben. A vida todo o mundo meta pata, na vida todo o mundo... A vida é unha mierda. Por moito que nos digan, a vida hai que disfrutarla, que son 2 minutos. Ou 98 anos. Ou 98 anos. Sí. As cousas como son. A ver, hai que disfrutarla, pero... A ti, por exemplo, ti ponte no caso. Eu que sei, agora non me ven así nada á cabeza, en plan... Ti imagínate que é moi típico, joder, yo dejé a mi marido porque es que cada vez que sale se emborracha. Guai, vale, comprensible, entiendo tu punto de vista. Sí. Co que estás agora, cando sale, emborráchase, que cambiaches? Home, se é para iso... Me explico. Ou moitas veces vemos máis problemas dos que hai. Eu estuve, mira, de feito, eu estuve... Mira, antes, na época dos nosos foméntase abuelos... moito o egoísmo, tío. Sí, eso é verdad, pero na época dos nosos abuelos e tal, a xente aguantaba demasiado. Pero aguantaba.
pero que eu non Pero aguanto aguantaba nada. demasiado, tampouco Eu, non pola se- miña parte, eu non aguanto nada, eu estou ben. tampouco non se trata de aguantar, pero agora xa pasamos a outros tempos. Agora xa non aguantamos nada, agora Nada. todo che molesta. A mínima, xa o deixo. Sabes? O sea, non Pero- tratas de decir, vamos a... É, para min, un dos pilares fundamentales para que unha relación funcione, para min, eu non teño aquí a verdade absoluta de nada, é a comunicación. Sí, en todo. En O sea, todo. saber En todo. que che molesta da outra persona, En todo. que non che gusta decir, mira, Pues- sabes, ter un tempo para decir, bueno, pois hoxe vamos a sentarnos e vamos a falar, sobre todo cando te estás conocendo, non decir, pois que Pero non bueno, che gusta, mira que pois nos mira, ca- fixestes isto que non me gustou. Nós cando lle ou- pedín a casar a ela, levábamos un par de semanas xuntos, Verte es un tolo. Eso é. Te lo juro que estábamos comendo un helado nun coche e mirei para ela e dixo, yo tía, e si nos casamos? Así, E si nos casamos? E me la vale. Dijo, non ter juegos. Que sí, que sí. E casamos. Aquí temos juegos. Dixémolo, que hai moito juego. Como era? Uns juegos que fan. Os juegos que van así. Por dime, a ti non che gustan os juegos. Sí que nos gustan os juegos. Sí, sí. A min, sobre Pero todo, colgan. con Ali. Pero colgan. Colgan os juegos, colgan. É que- Eu estou agora nese proceso. Empezo É a que ver che colgan os huevos. empezan a alejarse de min. Pero ti, mira, ti cando vistes o vídeo que eu dicía, os juegos colgan e o corpo dun home desnudo é feo, ti sentiste ofendido? Ofendido, non, por qué? Estabas dicindo, ai que feo de ti no desnudo como lle colgan os juegos. Non, non. No. Ah, pero logo, porque me vou ofender eu. Claro, pero a xente, houve moito hater aí, porque debían de pensar que se va a Porque serán acomplejados. Ao mellor de verdade están colgando os huevos e ao mellor se ven feos desnudos. Entonces, pues sientes ofendidos, pero si non, ¿por qué te vas a sentir ofendido? Si non te sientes ti identificado, Claro. ¿por qué te vas a sentir ofendido? Pero crees que estamos nun mundo que está de moda ofenderse? Porque, Totalmente, Porque home. dis ti, no, eu son boa persona, e como son boa persona, me vou a son ofender. Dios, eu son a caña de España, son vegano, animalista... Sí, é que son agora, a caña. si comes carne, eres mala xente. Si comes ovos tamén. Ese é un dos maiores problemas que temos, Si estás gordo, Estás porque gordo. estás gordo. Si estás delgado, hai que comer. Si vas ao gimnasio e te cuidas, porque non tens que facer. é porque tal. Sí, Entonces, sí, todo. que quere o mundo? Que quere cada un... Mira, sabes o que quere? Non o que quere, o que necesita, que cada un empeza a vivir a súa vida como quere e non como a está vivindo. Sí. Porque moito dese xente que pasa que está vivindo amargado. Está indo a un chollo que non lle gusta. Está con unha persona que non quere, vivindo nun sitio no que non está cómodo e usando un coche que non quere. Claro, pero Entonces están jodidos. estás vivindo a vida que queres ou a vida que che queren tocou. para ti. Aí está. Pois entonces aprende a salir deso, tío. Verás como vas a estar máis tranquilo. É máis feliz. Eu, mira, eu xa che dixo, tuvemos un montón de negocios, tío, e era todo pagar pasta. verdad. E me hice unha promesa. Dixe, yo no quiero una letra a fin de mes. Nunca máis en mi vida. Bueno, pero eso, cuidado. Levo 10 anos, 2015, 10 anos, así, Pero non todo o mundo pode. Ti hoxe en día queres comprar unha casa ou un coche, non tens Eu máis comprei cojones. agora un coche, 800 euros. Funciona. Bueno, coño, Me lleva, pero me si trae. que- Claro, pero é que eu xa me empeñei nun coche, xa estuve aí que é o que che dicía, xa estuve agobiado por chegar a fin de mes e ter que pagar. Xa. Entonces non quero estar agobiado. Xa. Hai- Pero é que hai veces que non che queda de outra. Hai veces que non queda de outra, pero é eso. Tes dúas opcións, 30.000 ou unha tarjeta tú por 1.000 euros. E compraste un coche funcional que te leve e te traia. Que é unha merda, por supuesto, eso nadie o quita. Pero ao final, que é un coche? É un medio de transporte. Punto. O resto É todo unha ben enseñado. lavadora, un coche. Mira, comprei un coche novo no seu momento, no 2007, creo que foi, xa onde vai de Dios que está no desguace. Sí, e eu, claro, o día que o comprei no porque era unha oferta que poñían un cartel. Llévate un Chevrolet por 50 euros al mes. Dijo eu, joder, tío, que maravilla, 50. Comprei o Hai coche. xente que paga 50 euros a mes por un iPhone. E cando estaba a punto de salir co coche da compra-venta, dimo a comercial, que era unha chica, a comercial, dime, o malo dos coches novos é que ainda ben non se liches pa fora unha vez se matricula xa perdeches 3.500 euros. Eu, Vaya puta mierda de comercial, xa perdestes un cliente. Como? Eu ainda non paguei os primeiros 50 euros e isto xa costa casi 4.000 menos. Non lo quero. E non o levastes. Levei, non me quedaba outro que xa firmara. Ah, bo. Xa firmara. Pero, hostias, meteume un choque de Pero realidade iso que comercial flipas. fatal. Pois, pero a mí, pero é a verdad. Sí. É a verdad, é a verdad. Ainda, Hostia, a pero ti tía, non che ti chegou a dille ahora primeira a un chaval, mira, quero comprar un piso. Non, quero unha letra, Pero, por máis. claro, pero mira, por exemplo, a miña filla ahora leva unha temporada barrenando un pouquiño no tema de comprar un piso. E eu que lle digo, non busques piso. Busca
Busca a oportunidade. Pero non te poñes a buscar pisos. Busca a oportunidade. Que as oportunidades salen. Sabes? Pero si te pos a buscar pisos empezas, bueno, canto vou gastar? 100.000 como máximo, é que para gastar 100 tanto me ten 120. Pero mira, esa frase, non busques piso, busca oportunidade. Está moi ben a frase e pódese aplicar a moitas cousas A na vida. moitísimas. No tema ao final da entrevista do podcast, non? Que ti faz humor, faz comedia e tal. Non busques un programa, busca oportunidade. Busca oportunidade, claro. Claro, deso está. E onde está? Aí está, para as oportunidades é como para todo, hai que ter paciencia. Hai que ter paciencia. Aquí ven unha meiga hai pouco a facer unha entrevista e eu son moi dese pensamento, ti por moito que busques algo, estás aí busca, e dices, non sale, as cousas van a pasar cando teñen que pasar. Sí, non me... Eu eso teño moi interesado, é que por moito que busques, se non é para ti, non é para ti. Vai a pasar no momento que teña que pasar, todo está perfectamente programado na vida. Eu eso, vamos, non hai que mo saque da cabeza. Pois é, eso que tampouco non te podes obsesionar, o sea, non... Non, se non é, non é. Si non é, non é. Eu por eso digo sempre que eu non son de términos medios. Sabes, non son de vamos facer isto e mentres tanto a ver se me sale do outro. Non. O fago ou non fago? Si isto me empeza a supoñer ansiedade, si isto me empeza a supoñer estrés ou tal, fagolle tracks. Pero así, eu botei 15 anos tatuando e cando dixen non tatúo máis, aparquei todas as máquinas nun caixón e aí están. A min pasoume ca peluquería, é algo que me gusta, a día de hoxe, hai momentos que o mellor que podo botar de menos. Un día parei a pensar e dixen eu, que é o que máis boto de menos da peluquería? E non era o pelo, era isto. Falar. Que a xente. Sí. E o que máis botaba de menos cando deixei o meu traballo era que me viñera xente, ora un, ora outro, era falar ca xente. Non era o pelo. Claro. E despois eu un día dixen, se a mí o que non me gusta, a min non era que non me gustara o meu traballo. E a mí o que me deixou de gustar foi facer pelo. A mí o que me gustaba era falar ca xente. Falar ca xente. A min tamén, eu sinto-me moi cómodo falando e estando con xente. Pero é eso, dixen, pero ao final o meu traballo non era falar ca xente. Claro. Ao final o meu traballo era cortar o pelo, tiñer pelo, fazer mechas, tal, pero eu son das persoas que digo, a vida só hai unha. Sí. Pode ser moi larga ou pode ser moi corta. Eso nunca se vai saber. Eu, no momento que unha cousa non me faja ben, adiós. Non, eu por eso digo... Hai cousas evidentemente que che costa máis dar o paso de decir, porque joder, ti pero pensa, mira, antes falabas... non me estaba facendo ben, estaba asqueada, dixen, se acabou. Ti falabas antes do tema do da parexa, cal pode ser o truco. Penso que moito do truco é eso, de decir, ao final, cando estás comendo estrés, con que non pajas é que a persona máis cercana, sempre. Cando estás traga mierda no chollo, as letras, estás tragando porquería, onde o pajas é na casa. Sabes? Entonces, eu que intento, porquerías fuera. Sí, porque ao final a persona que está na casa non ten culpa. Exacto, é eso, moita xente... A persona que está na casa é a que che ten que axudar a calmarte, a escoitarte. Ao final, non sei a verdade de onde saliu esta comparación, pero unha parexa é como unha empresa. Sí, un pouco, sí. É unha empresa, para que a empresa vai a ben... Está claro que, tampouco vas botar 50 anos con ese amor romántico de No, flores. eso acaba, sí. Eso non se poden estar vendendo, que o venden moito, pero... Unha cousa é o enamoramento... Sí, unha cousa é as florituras que tes con 18 ou 20 anos e tal. E podela ter con 30, con 40, esa mariposa que sintes tal, pero despois o amor de verdade é cando xa pasa todo eso... E queres a persona tal como é, con todo. De feito, había un meme que vin fai pouco, non sei se foi un meme ou que unha publicación destas por aí que vin, que era como 3 fotos, non? Como a parexa na cama e a muller tirabas un cuesco e el facía, sabes? Despois, X tempo despois, tirabas un cuesco e facía como que non pasaba nada. E despois o terceiro que era totalmente indiferente. Xa. Sabes? Entonces, do que antes che facía gracia, despois deixa de facerche gracia, pero non lle mostras importancia. Ao final, para que funcione unha parexa, non? Que era a pregunta despois de todo este speech que levamos aquí media hora a facer. Nós, por exemplo, mira, a miña señora, forestal, que lle encantan as motoserras, que outro día dixeme da joyería, joder, cómpralle unha cadena a muller, vendes uns bar novo estilo? No, pois entón non hai cadena que comprar. Encántalle o monte, a min justo o monte para pasear.
A motosserra, ves? Xa. Non é o meu fuerte. Gusta. Claro, cóstame máis entender que lle guste ese mundo, porque é un chollo duro, é un chollo de estar todos os días no monte, traballando á choiva, traballando ao frío. Pero le gustalle. Pero a ela encántalle. E ti respétala. Eu ás veces síntome culpable, síntome mal, sabes, decir, joder, Ela no monte. ela no monte e eu síntome un parasito social, sabes, e ela dime, no, ti tes o teu curro, ti dedicaste a isto, faz isto, vale que eu pola semana tal, pero ti jodes noites, jodes fins de semana, jodes festi... E parece Pero que non... ves, eso a min me parece o máis bonito nunha parexa. Claro. Eso, que respetes ti, pois agora estou traballando eu e ti queda na casa e non pasa nada. Dalle a volta. Que o normal foi que toda a vida o home fora a ese monte ou a esa obra Sí, sí. e a muller estuvera na casa, Sí, sí. non? Ti agora que estás na casa, canto hai que facer nunha casa? Buf! Mira, de verdad, eu ás veces miro para a roupa e fago números, digo, canto me costa Pois tirar ti esta e comprar imagínate, outra? eso tendo rapaces pequenos. Uf. A ver, tamén che digo, agora a xente estáse facendo papás moi maiores. Sí. Porque eu a min teñen moitas veces, vos estabades logo cando tuvestes a filla, Sí, tal, pero con... sigo sendo non, xa teño a filla criada. Sí, pero é que para min a miña filla foi un xoguete. O sea, eu na miña cabeza non hai un recuerdo de decir que traballo pasei ca miña filla. A ver, eu pasei. Eu non, en plan... A ver, eu pasei, pero agora penso e dixo, pois levei no ben, porque eu tiña a peluquería, traballaba pola mañán e pola tarde, tuve aos 2 anos, a que ten embarazada do segundo. Claro, pero ti tuveches dous, eu no meu caso foi unha sola. A ver, tiña axuda, Pero non toda que me gustaría. Ese punto de inconsciencia que tes con 18 anos, Sí. non o tes despois con 30. Axuda moito. Parece mentira, pero axuda moitísimo. Maduras moi rápidos, ter fillos axuda a Aparte- ver a vida diferente, a Mira, madurar. a min dixome un día a rapaza, estaba así, fai uns anos, estaba así medio, non sei, teria 15 ou 16 anos, ainda estaba no instituto, a miña filla ten 26, vai facer, e eu estaba aí medio jodido, e dije, cago na puta, estamos sin pasta, tal, non sei se viña ao cumpleanos ou algo, unha fecha así tal, dixo, joder, estou sin pasta, e dime, papá, non te preocupes, dunha clase de 27 son a única que non vai ao psicólogo. Pois eso di moito. Sabes, e queiras que non, dache un toque de realidade, decir, joder, tan malo non estarei facendo. No. Vale que non che poderei comprar collares de ouro. Pero que... Pero... Mira, eu dixoche unha cousa, hai rapaces que tuveron de todo e non tuveron nada. É que ese é o problema. Quero dicir que tuveron de todo económicamente, pero ao final, un pai e unha nai, o que máis che teñen que dar son cousas que non valen cartos. No, tempo, eu creo que... É unha parexa, é un tempo. amigo, o sea, un pai e unha nai, teñen que dar tempo, Sobre todo... tempo de calidad, amor, cariño, escoitarte, saber estar, saber dar uns valores, unha educación, e iso todo vale 0 euros. Sí. Hai pais que lle deron aos seus fillos todo, toma o coche, pagoche a carreira, pagoche o bolso máis tal, e eses rapaces non saben o que é o respeto, non saben o que é o cariño, non saben o que é absolutamente nada. Temos falado absolutamente de todo, pero horas. Pero estar falando horas de todo, o sea, ben sea de sexo, ben sea de drogas, ben sea de alcohol, é que por que non vas a falando, o sea, tua filla de calquera vai a escoitar falar de sexo, de drogas en calquera sitio. E vai estar a orden do día. Que é mellor que un pa novo, sí, claro, que viviu todo eso para explicarlo. Que pasa? Que un pai novo mellor pode explicar, un pai máis maior... É que moitas veces... Sabes que pasa? Que hai moito salto de generación a... Cando te imagínate, unha persona de 50 anos ten un fillo ahora. Sí, claro, xa. Cando teña o seu fillo de 16 anos, esa época así máis tal... Esa persona xa ten canto, e xa cando esa persona tuvo 16 anos, o mundo non era o que é agora. Non. E non ve as cousas como as ve agora. Non. Pois, por eso che dicía o da xuventud, parece que non é... Cando ela empeza a acercarse a esa edad, non hai nada que eu a deixei atrás. Sabes? Entonces parece que non me vai a... Ti sabes o que facía eu? Eu, por exemplo, eu iba de colegas, de todos os colegas da miña filla, sabes? Que aparte sempre todos tiñan un concepto meu de... E dicían, era... El enrollado, el papá enrollado, tururú. Que eu era así, Sí, é que non ten nada que ver. Pero eu que facía? Eu de enrollado con todos, entonces vía os vientos. Sabes?
Ah, pues mira, ese cabrón anda con papel encima. Porque ti xa viñas de volta. Estaba de volta e media, sabes, se ibas pipeando. Pero de guai, sin decirlle nada. Voy a ir allá. Non pasa nada. Unha cerveza. Vaite, non me contes películas. Sabes, pero tiño os pipeadísimos. E ao mellor marchaban, quedaba a rapaza só na casa e eu dicíalle, mira, oye, atención con este, que isto, que lo outro, que patatín, que patatán. É raro o día non acabara chamando por teléfono dicíndome, tiña razón. Joder. Sabes, eu de feito, acórdome nunha ocasión que quería ir en Pontevedra hai un rollo que chaman o botellódromo. O botellódromo? O botellódromo, sí. Porque é un sitio para ir facer botellón. Para ir facer botellón, é un recinto ferial e fanse macro botellóns ali. E pediume permiso, dixeme, mira que quería ir alá, tal, que van todos, e eu dixen, mira, perfecto, queres ir? Sin problema ningún. Ahora, é un botellódromo, aí vas a encontrar peña vomitando, peleas, drogas, vas a encontrar de todo. Jova, pero que quero ir? Vale, non hai fallo. Eu lévote, calquer cousa, levantes o teléfono, sea a hora que sea, veño por ti. Teño que probar para saber lo que hai. A la medianoche. Papa, vente por mí que xa vin todo. Sí. Xa vin todo, non me gusta. Xa vin as peleas, xa vin peña vomitando, xa vin tal, vente por min. E ir a por ela. Pero que tampouco non... A ver, eu creo que estas cousas vas dando conta cando pasan os anos. Porque eu, joder, somos novos ao final, non somos. Eu máis que ti, pero somos novos. Cando eso, 18, 20 anos, a onde queres ir? A festa, ao botellón e a toda esta mierda. Agora pensa, dices ti, pero que carallo? Sí. Que tantos lejos, metando a peleas, a hostias... Sí. A ver, nós, por exemplo... Pero tens que pasar por aí para velo e... Eu, por exemplo, a mí... A mí dame medo, evidentemente, teño rapaz pequenos e digo, hostia, van a ir por aí. Claro, eu tamén che dixo, eu son moito de meter o cuchilliño no fígado, Que se vexo que se me vai a retorcer a cousa, rápido, ti mesma. Eu tiño cousas, historias reales, sabes? É dicir, joder, eu teño un colega que da época esa de Canarias que coño, que me morreu moi mal. Sabes? Non vou dar moito dato porque non quero por si o ben tal, pero que morreu moi mal e moi xoven. Sabes? Tiña unha colega que tamén acabou fatal, que era do instituto, eu estudiara en Pontevedra, en FP, había unha das aulas, éramos casi todos homes, que era de electrónica, menos unha chica, e a chica era unha divinidade de muller, e acabou fatal. Era unha super diva, que de tan super diva que foi, acabou fatal, pero fatal. Sabes? Entonces, por eso que moitas veces eu dixo, queres ser unha divina? Pois tírale. Atenta ás consecuencias. Sí, hai que... Hoxe en día creo que a xente non ten... Unha cousa que eu teño clara é que, por exemplo, eu non vou a cair nunca dun sexto piso dunha terraza. Porque non me vou a facer o gilipollas a unha terraza dun sexto piso. Bueno, non digo nunca, Non. Moi complicado vai ser, o único que ceda a barandilla. E nin por esas, porque dudo que me vai hasta apoiar. A metáfora deste é, se as vas buscando, vas a encontrar. Se as vas buscar, claro, se te vas metendo na boca do lobo, ao final vai te pillar. Sabes? E con eso non me refiero a nada en concreto, e involucro todo. Vense ao alcohol, vense a drogas, vense a fiesta, o que sea. Sabes? Pero, coño, que sepas a realidade do que hai. Pode ser divertido, moi divertido. Pero tamén pode ser moi jodido. Eu dixo yo sempre, as anécdotas están para recordalas e rirte. Se tes un recuerdo e non che sale por rir, mala carrera. Sabes? É verdade. A ver, eu teño recuerdos que no seu momento foron malos, pero o conto se ríeme, porque teñen a súa gracia, porque foron tal. Claro. Pero cando digo, eso tal, claro, hai recuerdos e recuerdos, eu refiarme que cando che ven algo á cabeza e de repente che causa vergonza ou de repente non che fai nin puta gracia ou non queres tocar o tema siquiera, xa sabes que non estuvo ben. Sea polo que fora, dame igual. E agora que falas da vergonza, eu me acordo, ti te acordas de 20? Sí, a do Paxaro, non era... Sí, era... No, o Paxaro é o Twitter. Era como unha T azul, creo. Eu me acordo, eu temíalle cando salías un sábado e levantabas o domingo en 20 as notificacións en verde. E víasche etiquetado en non sei cantas fotos na discoteca. A mí pasou unha vez que... E agora retocamos todo, tanto, tal, non sei que... Pero hai como... todo o contrario, o internet salta cada día. Había aquelo, dábache vergonza ver esa foto. Agora retocamos todas as fotos, pero ao mesmo tempo subimos uns vídeos que diste, que vergonza. Sí, eu ás veces subo algún vídeo en Instagram e depois miro e dixo, pero por qué? Estamos como nun
mundo que dis conste ti. que a mí gravaron Non nos dá vergonza, pero gravaron unha vez estaba borracho como un piollo, tío. Borracho como un piollo tampouco que estaba cantando de pé, pero subínme a cantar cunha orquesta a Lana Estrada e gravaronme e publicaron o vídeo ao día seguinte. Non se me olvida máis, soldadito marinero. Mima, pero pénsalo deste, faiche gracia, pero ao mesmo Faime tempo. gracia, a ver, non era malicioso, pero decía, ese vídeo sobraba. Xa, pero hai a veces que tiñan que preguntar, en plan, non Sí. son as cousas se a persona non quere, sabes? Sí, Pero hoxe en día, Dios No, mío, no, ahora casi con que non móviles. podes, no, é que en calquer momento che lían, Sí, aparte que agora hai unha facilidade para sacar o móvil e poñerte a gravar e... Sí. É unha pasada, Pero ainda así hai xente que pones os gilipollas por aí e graban e aí acabas. Sí, Que a sí, ver, non se pode facer, non se poden difundir No, imágenes e con de... eso tiñen que meter un pouquiño de mano, as cousas como son. Sí. Que non calquera pode ir por aí, non o poden facer os periodistas, como para facelo unha persona da calle por tu papo morocho, poñeme a gravar isto. Xa. Non, aí tiñen que meter un poquito de mano. Falando de gravar, vamos a retomar un pouco o tema tele. Falando de gravar, de cousas que se suben ás redes, das cousas que se ven. Ahora mismo, na televisión, que quitarías Os realities. e que puñerías? Os realities quitaría, o sea, as empanadazas estas de la Isla de la Tentación, Supervivientes, Quitarías? Gran Hermano... Sí, porque ao final son xente... Que non fixeron nada para estar aí? Claro, que non están facendo nada, é xente que está grabando 24 horas, que o único que saben facer é, no peor dos casos, estar bueno físicamente, que a inteligencia é super limitada, para que non lle caia a baba. Bueno, hai xente que foi a realities que... La minoría. A máis, sabe, Eu iría, o que, non, eu non digo que non iría, Xa. pero, sendo realistas, irías pola pasta que te untan. Non. Eu, a un reality, sí. Eu non. Pola pasta. Sempre dixen, eu ao mellor iría un Gran Hermano. Bueno, un super- Inda que non un saliera, super- inda que non saliera na tele. Un Molaría. supervivientes, si fora así máis real, sí que me animaría, tío. Un supervivientes así real, Ves, sí que... pero entón ao final le vas a contar, quitaría los realities, pero irías Sí, tú. pero quitaríos por la enfermedad que traen, tío, que ves a rapazas de 13 anos No, pero quitarías ao mellor a Isla das Tentaciones. Esos, a Isla das Tentaciones. Dese- Os putiferios. Os putiferios. A min eso, eu vin as dúas primeiras temporadas. Eu ningunha. Pero deixen de velo. É Gran Deixen Hermano. de velo porque me parece un pouco dígoche máis. xugar É que é un xogo peligroso. É un xogo peligroso. A ver, ao final engañas a xente. Claro que sí, me imagino que moitos desos eran montajes tamén. A ver, non sei. moitas parexas levan 3 meses ou fan que son parexas para facer Para ir ao famoso. reality, sí. Por eso que esta xente, Claro, a mí non me coraje porque non che gusta facer tele. Queres ser famoso e vivir do conto. Claro, iso é outra, claro. Xente, a mellor, como a nós, que nos gusta comunicar, que nos gusta facer humor, que nos gusta o traballo que eso. desempeñas. Non Sí, che sí, dan sí. tal, é un normal por ir ali a enseñar os huevos colgantes. ¡Viva los huevos! É verdad, é os abdominales. A mí por eso non me gustan moito os realities, joder. A ver, é o que che dicía, un supervivientes non estaría mal. Vale, pero eso, que quitarías? Sí, Quitarías ese todo o que rollo. sea así xojo chungo raro destes, E que poñerías? máis ao mellor os formatos antigos, tío, os de antes. Sí. Sí. Sí, os programas, eu que sei, Sabes o que me molaba a mí moito era, non? É cámaras ocultas. as cámaras ocultas. Estaban guapas, Facemos sabes? un programa de cámaras ocultas. De cámaras ocultas. Hostia, en Instagram. ¿Sabes o que sería a caña? Bueno, isto non vou dicir en cámara, non vai a ser Que despois. che joden a idea. Despois de coche. Depois cantamos claro en privado. Despois cantamos claro en E privado. quen? Quen quitarías e quen poñerías? Móllate. Quen quitaría da televisión? Sí. Que dijiste, non me gusta un carallo. Ou quitaría porque, joder, esa fixo tal abondo, deixa o sitio alguén. É que tampouco non se pode ser porque... Claro, é que eu, por exemplo, hai unha persona que está moito en televisión que é Marcos Pereiro. Non está tanto. Carai, para min sobra. Sí. Saliu así moi espontáneo, pero me refiero No, a que pues non sí. entendo por que está tanto, porque ao fin e ao cabo, Pois eu non o vexo tanto. Ahora, estuve unha temporada que case non salía. bueno, estuvo aí nas series, está en programas, e vexo, eu dixo que non me faz gracia, tío. De feito, vexo incómodo. Eu, cando cadramos con el no Rei da Comedia estabas ti ese día? No, con Marcos non. No, cadrén, no Rei da Comedia sí que parece que o vin así un pouco máis incómodo. Eu empataba... Pero cadrén con el no que anda aí é moi ben.
Sí. Moi ben, estivemos os dous así tipo tertulia e tal, e gustáchesme moito. Gustáchesme Diría moito. Xurxo Carreño. Quedounos esa pregunta sen contestar, Claro. No Rei da Comedia, dos tres que había de xurado, quen era o que menos che gustaba? Tampouco che sabría dicir o que menos... Tampouco che sabría dicir moi ben o que menos, a verdad, porque non... Pero, sí, O que menos... que menos A mí, por exemplo, polas valoracións, por como valoraba Xurxo, a forma de valorar, sabes, aparte de eso, Gustáchesme moito. eso que a min sempre me valorou ben, A mí só me valorou ben o primer día. A min sempre me valorou bastante ben, pero me refiero A explicación. a explicacións, sabe? A ver, que eu sendo franco, a min daba unha sensación de que lle estaba falando alguén na orella aos tres, ele repetía o que tal. Xa. Porque non, había veces que non me coincidía pa nada. Pues, A reacción do público. Ben, este sketch, estuve che floxo, pum, de repente un 8, e dixo, pero vamos a ver. Xa. Ou a inversa, sabes? Decir, hoxe non me gustache, de repente, Xa. como que non me, non sei. Xa, sí, bueno, foi... Pero que vamos, que é el show business, tío. É el show business. Para rematar, eso, quitarías tal, e quen puñerías? Este, pues, a mí. A mí, por exemplo, home, eu de sustituto de calquera por aí. A mí molaríame tamén moito así un programilla rollo... Esto. Sí, rollo así, un pouquiño máis cousas, sabes? Sabe, do formato formatos antigo. máis cortos, Claro, cousas antiguas. Aparte, a día de hoxe todo o mundo así. sabe que o que lle mola a xente é contenido rápido. Sí. Os formatos antigos tiñan un montón de contenido no mesmo programa. No mesmo programa había moitas cousas e moi rápido. É moi rápido, tiñas unha actuación musical, tiñas uns sketch, tiñas... Bueno, pero eso é Luar. Luar é eso. Sí, Luar, por exemplo, a mí Luar foi un programa que, así como na tele, en directo sí que me molou moito. Velo ali sí que Porque me é moi molou moito. dinámico, é moi rápido, ten Sí. concursos de vacas, concursos de cantantes, Mira, eso sí vai que o unha quitaría, gaita. eso sí que o quitaría da televisión, de verdad, tío, concurso de vacas, de jaliñas e de ovellas, de verdad, tío. É que non, depois dinos aquí en Galicia, É que é normal, mis vaca, tío. en serio. Mis vaca, non me jorobe. E total, para que para acabar a facer do chuletóns. Cal é o premio? Para a carnicería, veña, mis vaca gallega, aí antes. Este imagínate, comínme unha mis. Comimos a mis, dixo eu. Pero sí, eso sí que o quitaría, tío. Ai, que bueno, quedou ben, comínme unha mis. Comimos a mis. Ai, non. Mis Pero non pode ser Galicia. comínme, é porque non hai un Mr. Boy, non? Mr. Boy. Cos huevos colgando. Quedou ben, Mr. Boy. Mr. Boy. Bueno, temos o flamante ganador do Rei da Comedia, podes decir que é un Mr. Boy. Terá os huevos colgando. Ai, non sei, Ai, que preocupa. Quieto. Hai que escoller a sufrir. E que escollemos? Que escollemos? Chamas así o xogo. Vale, contame, a ver. Facerte famoso por un vídeo parvo, pero famoso de Sí, que sí, vas sí. pola calle, mi madre, Sí. Por un vídeo máis parvo que haixa. Ou ser protagonista en películas, pero que non che conozca nin Cristo. Ser protagonista en películas sin de que non me conozca nin Cristo. Por? Porque sí. Porque vai dar carto. No, polo traballo. Porque che gusta. Porque me gusta, claro. Me gusta a resposta, Sí. Porque Además, aí é onde se ve que ti queres ser actor, non queres ser famoso. No. De feito, e que me incomoda moito, cando me... Joder, ainda hai xente que me moitas veces vou ao súper e tal. Ai, ti eres... non sei como reaccionar. Quédome moi pillado, non me acostumbro a eso. Agradezo miles, sabes o que te quero decir? Que agradezo un montón, pero non é unha cousa que este cómodo. Xa. Sabes? Pero pero a segunda sin duda, o sea, un papel aparte canto máis transformado, canto máis protagonista en pelis, e que non te conozca nin tu casa. Non me conoce nin o tato, dame igual. Veña, siguiente. Conoces OF? OF. Non plataforma... Ah, cojo, sí. OnlyFans. Sí. Facerte OnlyFans? Ti. Eu. Sí. E cos huevos E colgando. borrar todo o que fixastes da tele. Ou borralo. O sea, se queres conservar todo o que fixastes de tele, teste que facer OnlyFans. Pois fájame un OnlyFans en privado, punto. En privado non, ten che ver todo o mundo. Se non, acabou a tele.
Hostia, aí como lle deches á cabeza, Que, joder, Deches á cabeza, hai que cantar claro. A mí gustame preguntas incómodas. Como é? Si queres seguir na televisión, Sí. tens de que facer un OnlyFans. Si non abres OnlyFans, se te acabou a tele. Volves pa obra ou volves pa onde che dé a gana. Pero se queres tele, hai que enseñar os huevos. En OnlyFans. Pois mira, non faría. No, dignidade tamén un pouquiño antes. E logo que teño os huevos, os vou enseñar. O meu non que está colgando tamén. Pero iso a mellor vende máis. Porque agora como ha habido juegos viral, e agora queremos ver os juegos. Agora é o momento de que os que tedes os juegos colgando, os bajades un Instagram, un OnlyFans. Porque a pelota, porque agora todo o mundo quere ver como son os juegos que colgan. Pensei que iba a decir en plan, no, hai que facer unha... Acabou a tele logo. Así acabaría, sí. Sí. Bueno, E non por vergonza, Pero ti podes facer un OnlyFans sin subir os huevos. No, é logo que subes. Os Bueno, pés, o cu. Pero que xa solo... Ou imagínate en tanga, como cando o amador. No, andamio. Andamio. Mira, xúroche de verdade, mira, eu dixo unha vez, o corpo do home desnudo é feo, me cago en diola, pero é que está todo sacado fora de contexto. Eu vou pola playa, e vexo, aquí hai unha playa en Mar de Fora, e vexo, hai un oleaje ali criminal, e vexo un home aí que lle están batendo as olas nos huevos, pero ese é bonito, e van camiñando, vai a ver, pero penso que ningún corpo é bonito desnudo de todo, nin o de home, nin o de muller. No, eu con un desnudo de todo. É que non me veña agora ao listo de turno e dicir, como non me xes bonito o corpo dunha muller? Entendámonos. Tives un home desnudo totalmente ao 90%, con un gallumbo, un slip ou... Eu prefiero velo con calzoncillo e apretado, tal, non sei que non ten que ser un corpo perfecto, no, pero Dios mío. É que as mulleres supoño que pasa igual. É que as mulleres o mismo, hai corpos e corpos, pero ningún corpo... Si che traen un regalo sin empaquetar, a que xa non é un regalo? Non. Pois entonces... Hai que meter un... Claro, por eso os tangas e as brajas das mulleres traen aquí como un lacito. Claro. É porque non lle meten un lacito aos calzoncillos. Pois xa está... Porque eso non é un regalo, eso é unha penitencia. Como non é un regalo se ven en paquete? Eso é unha penitencia. No, pero en serio, queda máis bonito unha cousa así que sea insinuadora, como se di? Insinuante. Mira, atrae máis unha muller con un vestido e un escote e un tal, porque o que che gusta é saber o que hai detrás. E non o ves, é que é a imaginación. Se xa ves tudo, xa está todo visto. Xa está todo visto. Que con este non quero dicir que pos saltan, cada un co seu corpo que faga o que queira, que enseñe os coños. Para todo hai o seu momento, pero me refiero a que como bonito, a mí un corpo 100% desnudo, va a pasar aquí agora que as vallainas son a cousa máis preciosísima do mundo. As que? As vallainas, non se di vallainas. Que é vallaina? En inglés, a vallaina. Que son as vallainas? As cuns? Que gallego entendes en inglés, claro. Vallainas? Non sei, eu penso que se di así en inglés, vallaina. Vallina? Vallina, dice. Ai, non sei! É que aí non é ai, non se pronuncia aí. Entón, vallaina. Me madre. Bueno, igual, Tino nunca se vai facer un OnlyFans, se alguén pregunta. No, me salve la virgen. El que quiera la receta que pague vídeo, no. Nada. Nin pagando, no. É por privado, si todo. Nada. Por respeto á jefa e outra porque non me... Non te ves, no. Mira, hai un problemón ahora mismo con todo eso. Ti fíjate que cousa máis tonta. E a xente non se está dando conta, ti oíche casos de homes, chavales, sobre todo, que están tendo problemas co tema das ereccións e cousas así? Moitos chavales xóvenes que non se... Claro. Da nosa quinta, que pasaba? Ti para ver unha teta, casi tiñas que facer un máster. Entonces, no momento en que ti vías unha teta, toleabas. Claro, pero agora xa velas por todos lados. Agora ves tetas por todos lados que Cando ves de verdade... Grandes, pequenas, gordas, flacas, que colgan, que non colgan, tetas, cus, tangas, claro, os chavales non teñen, o sea, que se lleva moita motivación. Xa teñen todo visto, era como que non lle fai ilusión, por se... Despois, as típicas tonterías de que salían en TikTok no seu momento, de que si el tamaño, as mulleres que a todas lle gusta un tamaño desproporcionado, despois o rapaz mira ao espello e di, merda. No, tampouco, Sabes? As outras... que eso do tamaño, a mí me... Pero para que...
Os homes, agora menos mal que está cambiando a mentalidade. De, ai, Dios mío, que teño de hijo. Pero que as mulleres tampouco non nos gusta un bicho enorme. No, É que que non disfrutes, claro, faiche daño. moitas veces en redes e con ese tipo con OnlyFans e estas historias vendenche moito unha cousa que é irreal. E quen consume en maioría redes sociales son xente máis xoven. Entonces, claro, ven unha cousa que non é verdad. Que non é normal estar 3 horas pum, mallando como animales. No. Sabes o que pois claro, chegan ali, din, isto non mide 25 centímetros, non a teño así, e ela non lle gusta Bueno, que lle pero eso escupa non na é boca. consumir redes sociales, eso falei Eso eu aquí con a chica é consumir porno. Porno é o OnlyFans dijo redes Bueno, sociales, sí, refiérame a pero OnlyFans. que despois hai moita xente, é a hora de acostarse con este xente, notase moito que hai xente que diz, madre mía, este estuvo vendo porra toda a súa puta vida, porque chega e xa quere, por arriba, por baixo, deja tranquilo, modo, nolo, onde vas? A modo que te desbocas, sí. Pensa que a vida real é todo, a xente pensa que a muller nos gusta que nos tiren dos pelos, que nos fagan así, que de... A ver, hai un límite. Ou o polo opuesto das películas, de que estar na playa, que che veñan as olas e che caen por encima e ti rebozándote Sí, unha é graveta todo na area. No, nin é todo afogarse, nin terase dos pelos, nin unha pixa por aquí, no, e outra polo outro lado. Juegos hasta lá abaixo. No, nin esa cousa romántica que se ve nas películas, que pola mañán ve a muller perfectamente peinada, maquillada na cama, e ven o home ali con esos abdominales, esos glúteos compactos. A min para vermos abdominales hai que abrir a persiana e mirar así o contraluz, a ver se aparece. E no momento o fulano xa está empalmado, xa se bota por riba, xa non hai un preservativo, é outra que lle venden. Nin hai un calentamiento, xa chega, xa se bota todo por riba. Nada, todo, ali, veña, o que faga falta. Onde está a bicicleta? Monta que non hai volta. Iba. Adiós, que desbocamos. Sí, aquí empezamos cos huevos colgando, verás ti. No, pero que ao final isto que lle gusta a xente. Sí. Ao final din, o típico podcast de mulleres todo o día falando de huevos, non sei que. O que se fai viral. Ti ves aquí, traes aquí un astrofísico, traes aquí, podes traer aquí ao Quijote. Buah, biches o da nave esa que hai aí orbitando pronto ao Sol? Non lle importa nin que. A nadie. Que máis dá? Métenlle máis caña aos teus huevos que a nave. Xa pode vir aquí. Manda o huevo. Xa pode vir. Mira, vou que mandan os huevos. Oye, aquí que estou por cambiar o nombre. O programa. Manda huevos. Manda huevos podcast. No, pero pon a abrir un podcast paralelo que se chame Manda Huevos Podcast. Manda Huevos Podcast. E vamos a ver, e vou a traer os mesmos invitados que viñeron hasta ahora a falar sobre huevos. A falar sobre huevos. Obvio, dá pa... É un tema de carallo. É un tema de carallo de huevos, sí. Vamos ca última, veña. Va. Facer recetas de cociña con Angie ou ir a plantar patacas con Víctor Sabarís? Buf. Como din de la llamada, ¿no? Hostia, recetas con Angie. Sí. Buah, sí, Sabarís taladra na cabeza, tío, con ese tono... Señora, señores. Que receta farías? Con Angie, uns huevos fritos para acabar rápido. Uns huevos fritos para acabar rápido. Pois, estou pensando en traela, outra vez a Canta Claro, para cociña claro con Angie, e que nos faga algo para a cena de Nochebuena. Hostia. Pois pareceme boa idea e todo. Que... Para ela a comida? No, a comida pon na Canta Claro. Ela cociña. E as potas tamén, por favor. E despois, pero non, está me molando. A ver, se a xente ve o podcast completo, que nos poñen en comentarios, traer xente para que despois prove a receta. Agora escuitarían son sonidos un grillos. Cri, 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 cri. Sí. Oye, estaría guai, O millor... Pero eso podese chamar reality. No. A ver, reality... No. Que o reality tampouco está mal, eu cando che dicía antes do reality... reality tipo de esos de xojar de xojar ca xente, eso non me mola. Pois hai que ir acabando o programa e toca o tipo truco ao trato, non? Truco. Colles unha tarjetita, lees, joder, hai unha aquí da volta, bueno, metémola por aquí polo medio.
A ver se sale algo diferente, porque saliron houve unha que saliu 20 veces. A ver, no, vou coller para aquí. A ver, lee. ¿Cuál es la mayor locura que he hecho? Nunca saliu. A Está guai. maior locura que fixen. A ver, locura. Bueno, pues joder, pues eu penso que un pouco cando empezamos a salir eu máis Pili. Sí, porque nós íbamos a currar para un restaurante que se chamaba o Mesón Ofanal en Pontevedra, e claro, non tiña coche. Entón íbamos a ir en autobús. Casualidades de la vida, a Pili apetecía mirar se os huevos me colgaban ou non, e perdemos o autobús. Sí. Entonces dixen, bueno, pues non te preocupes que meus abuelos teñen unha casa aí e tal, aquí en Moraña que é cerrada e tal, e dormimos ali, mañán a mañán Perdeste no autobús, pero vindo de volta ao traballo. No, indo. Ainda non empezábamos, íbamos pa unha entrevista e tal. E non te preocupes, dormimos na casa esta e tal, e mañán a mañán collemos o bus e imos pa lá. Pois debemos botar como 3 semanas metidos ali. Que dis? Sí. Pero fosendo que? Mirando os juegos? Pero tan grandes os tiñas que lle fixo falta 3 semanas. 3 semanas. O meu coiso daba xa volta. 3 semanas. Joder, como que nos apareceu hasta miña sogra ali. Pero nin quen sabía onde estaba. Nadie. Empezamos un día por outro, e empezamos a ir ao supermercado e a coller de comer. Pero na casa non vivía nin quen? No, era unha casa era a casa onde vivía eu de pequeno. E estaba cerrada aquela casa. E vedes unha entrevista que nunca chegastes. Nunca chegamos. Entre que se miraron os huevos e non se miraron 3 semanas. Hostia, había momentos en que iba a mexar e tiña que dicir a Pilinga que solimos mexar, está quieta aí. Cuidado, 3 semanas. Claro, tiñedes cantos anos? Pois 16 ela, 17 eu por aí. Claro que é unha época de mirar No, juegos. sí, 16, 17. Só que, se miraba, mi má. Pois esa foi boa, tío. 3 semanas nos metemos ali hacinados. Mi madre, saliste dali con huevos escocidos. Escocer total. Dios santo, bendito. Pode, eu teño que facer un retiro deses espirituais. Pois, joder. No, sí, Iso de vez en cando hai que facer... Home, a ver, 3 semanas, a mellor por iso xa... 3 semanas, pero a ver, nós ca tontería casi estábamos facendo, o sea, casi non, houve un momento en que estábamos xa facendo vida ali. Arregláramos unha habitación e todo. 3 semanas? Sí, compraron, acórdome co primeiro, esa casa estaba... Non había Ikea daquela que... No, que va, nin tiña eu coche, nin hostias. Acórdome que a primeira comida que tuvemos ali, a primeira cena que tuvemos ali... Foron huevos. No, foi as típicas latas estas de fabada de supermercado, e non había cociña. Entonces tuvemos que arjallar ali un invento para facer unha especie de 3 pies con carozos para quentarla. Ai, Dios mío. Sí. E foi a primeira comida, unha lata fabada. Bueno, con uns huevos fritidos dan ben, Sí, madre mía. E 3 semanas, tío. Acórdame que un día... E miro pola ventana e miña sogra. Mi madre. Miña sogra. Claro, non había teléfonos, daquela non había nada. No. Pero vos non dixeses, pero Dios mío, vamos a avisar a gente que estamos aquí. Non tiñamos móviles. Nada. Pero non saben desapareceron. Claro, todo Dios pensou que estábamos por aí desaparecidos. Tiña moto, non tiña moto aínda, no. Nós metémonos e quedamos. Pero agora pénsalo, imagínate que te foi a tua filla. Mato. Por eso... Papá, estou comendo huevos, vou agora. Por ejemplo... E iso mellor tamén a matas, non? No. Si está comendo huevos, que os coma tranquila, pero que me avisa. Ahora acaba, non te trajantes, e cando acabas ven pa casa. Pero sí, mi má, pero unha liada que nin Dios. Bueno, pois hasta aquí. Pois hasta aquí, maravilla, pois eu tamén. Que tal a entrevista? Guai, moi guai. Que tal o pasaste? Ben, moi ben. Daime aquí... Queres, eu sempre lle pregunto a xente, se queres deixámoslo aquí ou se queres lanzar un mensaje aos espectadores para cerrar ou... Un mensaje aos espectadores? Pois, mensaje aos espectadores que lle podría dicir aos espectadores: disfrutade da vida, vividea con sentidiño e as anécdotas están para recordalas e rirse, non para recordalas e arrepentirse. E comede huevos, que son moi sanos. Pois hasta aquí, canta claro. 1 millón. Qué bueno, tío.